A violencia no fogar non só se pode visualizar nos xulgados de violencia ou nos xulgados de garda, tamén, por desgracia, o que pode observar é que nos xulgados de familia tamén se sustentan moitos tipos de violencia sobre o fogar e a maioría das veces non denunciados nin visibilizados de ninguna forma. E a mí me gustaría indicar que, así como as Nacións Unidas no ano 1950 fan unha declaración dos dereitos do neno, é moi peculiar como as Nacións Unidas hasta o ano 1980 non se adican á primeira conferencia de Pequín e posteriormente no ano 1995 non adica ningún capítulo á violencia sobre a muller no eido doméstico. É paradigmático no ano 50, no ano 80 e 95, se invisibiliza primeiro aos menores que se recoñece no ano 50 e posteriormente a muller. E con isto quero indicar que a violencia na familia, e así o di o Convenio de Estambul tamén con respecto ás mulleres, non indica que os homes non podan sofrila, pero sufren dunha maneira moito menos desproporcionada que as mulleres e que os nenos, que están en posición evidente de desequilibrio no ámbito familiar e por eso sofren a violencia de unha forma máis desproporcionada.